No vindeiro pleno da Coruña preguntaremos á alcaldesa que xestións fixo ante o Goberno Central e a Xunta de Galiza para que nos investimentos as demandas da Coruña sexan atendidas. Formulamos esta pregunta porque a Coruña é maltratada nos orzamentos do Estado, demandas básicas como a condonación da débeda do porto exterior, o acceso ferroviario á Punta Langosteira, a modernización da rede ferroviaria, son desatendidas neses orzamentos, e nos orzamentos da Xunta de Galiza o investimento da Coruña non representa nin tan sequer a cuarta parte do que nos correspondería por poboación. Por suposto, a responsabilidade deste maltrato é do Goberno Central e da Xunta de Galiza, pero a alcaldesa, cando tomou posesión, presumiu de que ia ter capacidade de interlocución con outras administracións e non abonda con declaracións retóricas. A cidadanía quere feitos, por iso queremos saber se solicitou unha reunión con Núñez Feixóo, se solicitou unha reunión con Pedro Sánchez, que xestións concretas realizou ante a Xunta de Galiza e o Goberno Central para que as demandas da cidade sexan atendidas.